Benvidas es a Gracias. Biblioteca Municipal Ágora. Estamos na máis recente Biblioteca Municipal que está a punto de cumprir pois, o seu 10º aniversario. Moitas grazas por ser a nosa convidada De nada. no Día da Biblioteca no ciclo de charlas O falar non ten cancelo. Eu, se mo permites, vou empezar cun dos teus lemas que atopei aquí e que di: para ser punk non fai falla unha camiseta dos Ramones, fai falta un carné da biblioteca. Bueno, as bibliotecas son o lugar, o refuxio dos libros, o que me ensinou a pensar e, polo tanto, o que me convertiu nunha persoa no sentido completo da palabra, non convertiume en pobo e fíxome deixar de ser masa. Isto é moi importante. O último libro que liches? Agora mesmo estou relendo a obra completa de Jaime Sabines, que é un poeta mexicano, non sei por qué, non o suficientemente coñecido, e para min é, sen dúbida, un dos meus poetas favoritos. Cada vez que leo a Sabines, digo, que coño fago facendo cancións? Que título recomendarías ás nosas usuarias e usuarios da biblioteca? Eu creo que hai determinados clásicos que sempre hai que ir a eles, do século XIX, do século XX. Por exemplo, algo que é prácticamente imposible que non lle guste, ¿no? Como el túnel, por exemplo, de Sábato, ¿no? El extranjero, por exemplo, de Camino. Neste sentido, para estas rapazas e rapaces aos que lles gusta a poesía, creo que, por exemplo, Gloria Fuertes tamén é un clásico. Crime e Castigo, por exemplo, me parece. E despois cousas tamén moi livianas, que a min sempre me gustaron moitísimo, tipo Agatha Christie, que me parece, sigue parecéndome unha xenia, unha xenialidade. Mantén o seu tirón, na biblioteca prestamos aínda moitísimo. É que non hai ninguén como ela, ninguén. Con que personaxe literaria tomarías unha cervexa? Púa, é que... Tería que ser quedada multitudinaria logo. Manifa, case, Porque Xesucristo non val, non? Hostia, se queres, vale, pero carajo, menuda caña. Pois sí, eu creo que con él. Como titularías o capítulo actual da túa vida? Pois, unha máis nun momento máis, non? Ponlle unha banda sonora. É que sabes que pasa? É un capítulo tan absurdo que... Non sei, ou algo de Morricone, rollo guiri, guiri, guiri... Un ruido blanco. Ben, hostia... Sabes? Un rollo así como... que volte a funcionar, ¿no? Que volte a funcionar. Se tiveras que interpretar unha personaxe nun filme... Non sei, é unha moi desequilibrada, porque creo que o faría de puta madre. Bueno, temos aquí algún dos teus traballos. Tes algún favorito? Hai algún que... Sí? Perfecto. Que liches sobre ti que che fixo rir? Bueno, moitas cousas, moitos insultos, pero a mí fanme moita gracia. Pero o que máis gracia me fai, que sempre se me quedou grabado, foi unha vez que nun vídeo unha tipa dixo: esta modernita notaria... Hostia, fíxome tanta gracia que lle contestei, e ao final acabámonos rindo, pero contestei en plan, tío, o sea, genial, tío. Ia preguntarche, cal é o mellor consello que che deron? O mellor consello que me deron, sen dúbida, doumo Xavier Ferreiro, que é o meu compañeiro no estudio, e o percusionista de Luar na Lubre, pois díxome: Sés, ti só tes unha cousa, e que eres auténtica, como ti non hai dúas, así que non te volvas gilipollas porque non tes nada máis. Lembras algún conto infantil que che contaran de pequena? Garbancito, contaba a miña abuela, que sempre decía que Garbancito iba a tenda e cantaba: pachín, pachán, pachún, mucho cuidado con lo que hacéis, pachín, pachán, pachún, a Garbancito no piséis.